Hoxe falaremos de un tema que de algún xeito pon de manifesto que o tamaño non é o máis importante. Os nosos protagonistas son uns diminutos seres vivos. Son pecarachiños, sí, pero capaces de facer grandísimas cousas. De feito, debémoslles a vida porque eles son os responsables de que este planeta que chamamos Terra sexa habitable. E tamén estiveron detrás da maior pandemia da historia de Europa que matou a millóns de personas. Hoxe soñamos con microbioloxía. Doctor López Romalde, como lle explicamos a nosa audiencia que é a microbioloxía? Bueno, decir, quizáis a forma máis sinxela de explicarlo é que é a ciencia que estudia os seres vivos máis pequenos que existen, non? Hai distintos tipos de seres vivos pequeniños. Quizáis os máis coñecidos sean as bacterias e os virus, non? Os virus aínda máis pequenos que as bacterias. Que implica eso de estudiar cousas tan pequeniñas? Bueno, pois que se necesitan unha metodoloxía moi específica tamén, non? Bueno, todo o mundo coñece os microscopios, moitos de nós tivemos incluso microscopios de pequeniños como xoguete, non? Pois o desenvolvemento e a aparición do microscopio foi o que fixo que a microbioloxía puidese avanzar como ciencia. Cantos tipos de virus e de bacterias existen? Pois hai moitísimas especies, tanto de virus como de bacterias. De feito, nas bacterias, a estimación que hai actualmente é que só se coñece un 1% das bacterias que realmente hai na Terra, non? Entón, estamos casi nos comenzos da microbioloxía en cuanto á diversidade de especies. Falando das bacterias, falamos de seres vivos moi pequenos, pero capaces de facer grandísimas cousas, como, por exemplo, vivir na Antártida e soportar condicións terribles. Sí, bueno, non só é o tamaño que caracteriza aos microorganismos, sino tamén que son moito máis sinxelos organizativamente que outros seres vivos, non? E esa característica permítelles un maior grado de adaptación a moitos ambientes diferentes, non? Entón, podemos encontrar bacterias adaptadas ao frío, como te dis, na Antártida, que viven no xeo, pero tamén bacterias que viven en ambientes volcánicos ou en fontes termais, como en Ourense nas Burgas, é dicir, son capaces de colonizar ambientes moi diferentes, incluso o corpo de home e animais. Falaremos deso. Quero poñerlle este vídeo. O noso planeta tan bonito, tan habitable, pero en parte, se é precisamente así, habitable é gracias ás bacterias que crearon a atmósfera. Sí, precisamente gracias a esa adaptabilidade a diferentes ambientes extremos, as bacterias foron os primeiros seres vivos en habitar a Terra. E fruto do metabolismo da forma de vida desas bacterias, pois algunhas delas empezaron a consumir CO2, emitir oxígeno, a cambiar as características atmosféricas. Eso permitiu que outros seres vivos pudesen aparecer na superficie da Terra, non? A capacidade de transformación dos microorganismos dos diferentes elementos é moi elevada. As bacterias están por todas partes, mesmo nos recunchos máis inesperados. Por exemplo, nas nubes. Chegan ata elas grazas a diferentes fontes, como ao po do deserto, a néboa ou a evaporación da auga. E semella que nesas alturas, que poden acadar os 36 kilómetros, fican cómodas porque se reproducen con certa facilidade. Algunhas investigacións científicas atoparon ata 1800 clases diferentes, case tanta diversidade como a que temos en superficie. Isto non quita que tamén lles guste experimentar e saber que é o que se sente ao precipitarse dende aí arriba, porque xa se atoparon bacterias no granizo. Unha teoría apunta mesmo a que son a orixe dun famoso fenómeno meteorolóxico propio do inverno, a neve. A bacteria actuaría como núcleo na formación da folerpa de neve,
Como poden ver, case poderíamos sentenciar que non existe ningún lugar no que elas non tivesen feito acto de presenza con anterioridade. Cantas bacterias temos no noso corpo humano? Moitísimas, trillóns de bacterias. É un número tan elevado que é imposible poñelo en cifras escritas nun papel. E supoño que non todas son malas, tamén Non, habrá a maioría boas son boas, a maioría son boas, claro. De feito, a poboación de bacterias, o que se chama microbiota, que temos no corpo, é un dos factores bueno, pois que pode que de feito influe moitísimo no noso estado de saúde na nosa vida en xeral, non? O bo é que as malas son as menos. Entón, bueno, pois nese equilibrio de poboación de bacterias axúdanos a nosa vida, non? Temos moitas, sobre todo, no noso estómago, non? No digestivo temos moitas, sí. Eu leí por aí que se quitasen as bacterias do noso estómago perderíamos 2 kilos. Sí, sí. O sea, isto nos dá unha idea de cantas hai, De non? cantas hai, exacto. E moitas teñen que ver con enfermidades tamén, non? Si, falando das que hai no estómago, pois hai unha bacteria que si é moi abundante no estómago, pois é a causante ou está relacionada ca aparición de úlceras. Quero poñerlle outro vídeo. A peste negra, a maior pandemia da historia de Europa, matou no siglo XIV a máis de, bueno, millóns de europeos. Dezmou a población europea. Ten Está que ver con causada por unha bacteria que é Yersinia pestis, de aí que o apelido neste caso fai referencia á enfermidade que produce. Estivo moi relacionada cas condicións de hixiene. Na Idade Media non había, evidentemente, alcantarillado, non tiñan baños na casa, transmítese o vector animal son as ratas, entón a proliferación das ratas en condiciones pois pouco hixiénicas favorece a transmisión da enfermidade. É curioso porque foi un dos primeiros casos de guerra biolóxica, porque nas guerras medievais o que facían cando sitiaban unha cidade era tirar cadáveres de mortos por peste con catapultas para que se transmitise a enfermidade dentro e a cidade se rendise. O sea que foi o primeiro exemplo de pandemia en Europa, de unha mortandade grandísima causada por un microorganismo, pero tamén o primeiro exemplo de como os microorganismos se podían utilizar para a guerra. Vamos con outro vídeo que tamén fala de outra enfermedade. Si no la acepta por razones personales. Gracias, eso es, no la acepta. Gracias por su tiempo, letrado. Señor Beckett. Siento lo que le ha pasado. Es una putada. Tom Hanks interpreta en Filadelfia un enfermo de SIDA que tamén ten que ver coa microbioloxía. Ten que ver coa microbioloxía, neste caso non é unha bacteria, é un virus. Os virus son todavía máis sinxelos que as bacterias, a capacidade esa versatilidade para cambiar é aínda maior, non? Foi un claro exemplo de pandemia nos últimos anos, cando parecía que as enfermedades infecciosas máis ou menos se sabía como controlarse, de repente apareceu este virus que tiña unhas características moi especiais e que foi moi difícil de determinar cal era o causante real da enfermidade. En principio, como afectaba a grupos de poboación moi concretos, homosexuais, drogadictos, empezou a chamarse peste gay, a peste dos homosexuais. Incluso había algún grupo religioso que decía que era un castigo divino e non unha enfermedade infecciosa, non?
Bueno, se está avanzando, ainda non se ten vacina. O que temos agora mesmo para a SIDA é un tratamento que pode facer crónica a enfermedade, pero aínda non se ten a cura, aínda se está traballando con iso. O que realmente funcionou co tema da SIDA foi a prevención. Eso é moi importante que teñamos conciencia disto, non? Hai pouco saliu publicado que volvía a haber un repunte de casos de SIDA nos países occidentales e que estaba asociado outra vez a normalmente prácticas homosexuales sin prevención. Bueno, temos que ter claro que a prevención, o uso de preservativos, foi primordial para poder controlar a enfermidade, para poder actuar sobre ela. Seredes capaces de erradicar o SIDA? Eu espero que sí, polo menos de ter unha cura. Pasou con outra enfermedade producida por un virus tamén que se conseguiu erradicar, que foi a viruela. A viruela, bueno, pois despois de moitas campañas de vacinación, hoxe se considera que está erradicada. Se está intentando facer o mesmo ca polio, pero por que se pode facer? Porque hai vacinas. Mentras non teñamos a vacina, vai a ser moi difícil protexer a población sana e, por tanto, chegar a erradicar. A enfermidade da varíola figura entre as máis devastadoras da historia da humanidade. Produce a un virus co seu mesmo nome, a variola. Esta denominación procede do latín e significa salpicado, en alusión aos bultos e pústulas que aparecían nas facianas e nos corpos dos enfermos. Calcúlase que históricamente matou o 30% de quienes a padeceron. O contaxio producíase por contacto directo cos infectados e mesmo a través de obxetos contaminados. Algunhas investigacións sitúan a súa orixe no Exipto de hai 3.000 anos. Mais tarde chegaría a Europa a través das rutas comerciais. Calcúlase que no século XVII só no vello continente matou a 60 millóns de persoas. No 18 comezou a loita contra o virus grazas aos experimentos do inglés Edward Jenner, que descubriu que inocular unha variedade similar da varíola presente nas vacas podía facerlle fronte á doenza. Ese descubrimento foi clave para o deseño dun programa de vacinación. No século XX, máis de 10 millóns de persoas contraeron a varíola e a Organización Mundial da Saúde viuse obrigada a lanzar unha campaña mundial de erradicación sostida nas vacinas. Co paso dos anos, o virus comezou a concentrarse únicamente no Corno de África. E malia que hoxe forma parte máis da historia que da realidade, non deixa de ser unha ameaza en forma de arma biolóxica. Un temor que se espallou polos Estados Unidos tras os ataques terroristas do 11 de setembro do 2001. Vamos a ver outro vídeo. Muy bien. Jack Nicholson, mellor imposible, obsesionado coa limpeza, coa hixiene. Que importancia tuvo as normas de hixiene para erradicar os virus e as bacterias? Bueno, máis ou menos xa o fomos apuntando cando vimos outros vídeos como da peste ou do SIDA, non? A prevención é importantísima. Unha das formas de prevenir é a hixiene. Por que? Bueno, pois porque se cuidamos a hixiene eliminamos a posibilidade de transmisión de moitos microorganismos. Evidentemente non hai que chegar aos extremos de obsesionarse ca hixiene, pero bueno, pois despois de ir ao baño lavar as mans, antes de manipular alimentos lavar as mans, bueno, pois normas básicas, as gráficas de correspondencia entre aparición de enfermedades e aumento do nivel de hixiene na poboación son clarísimas. Conforme aumentan os métodos de hixiene, o sea, os hábitos, mellor dito, de hixiene, a incidencia das enfermedades infecciosas disminúe moitísimo. Outra cosa que din moito que non deberíamos mordernos as uñas, que hai bacterias aí tamén que son queimadas. Temos bacterias en todas partes. Pero é certo, non deberíamos mordernos as uñas? Non deberíamos mordernos as uñas, non deberíamos meter bolígrafos na boca, non deberíamos
en todos estes no noso corpo, na superficie, en moitísimos instrumentos de uso habitual hai bacterias. Estou pensando ahora mismo en moitas nais, xente que se dedica na casa á labor da limpeza, os esforzos que fan por limpiarlo todo, pero que as bacterias é moi difícil eliminalas, por lo menos do hogar, non? A ver, o que pasa é que podes eliminar cando fas a limpeza e utilizas determinados produtos, claro que eliminas a poboación que está aí, pero ao ser tan pequenos os microorganismos polo ar se poden transmitir tamén. Entón, bueno, pois tarde ou temprano terminan colonizando outra vez todo isto. Antibióticos. Cando falamos de antibióticos, falamos un pouco de bacterias que combaten contra outras bacterias. Esa é a orixe dos antibióticos. En realidad, os antibióticos son sustancias que producen unhas bacterias ou outros microorganismos, porque poden ser fungos tamén, fungos microscópicos, para combatir outras bacterias. Isto é como a loita da supervivencia de Darwin, pero a nivel microscópico, non? Se eu quero colonizar un sitio que para min é moi beneficioso e óptimo para o meu crecemento, que fago se hai outros competidores? Pois intento eliminalos, non? Entón, os antibióticos, a orixe, son produtos de bacterias ou de microorganismos que queren combater ou eliminar outros microorganismos. Que pasa? Cando Fleming descubriu a penicilina, por casualidade, o que viu foi que había un fungo nunha plaquiña no laboratorio que producía algo que mataba unha bacteria. Vale. Para usalo nós, se aislaron eses produtos, se caracterizaron, se viu o que era e se utilizan os produtos purificados para tratar distintas infeccións. Nos anos 70, este home, Ernest Stallinger, empregado destacado da NASA, recibiu a carta dunha monxa dende África. Nela preguntáballe como a Axencia Espacial podía malgastar tanto diñeiro nas súas misións, coa pobreza que había e segue a haber no mundo. Stallinger contestoulle cunha historia que di así. Hai 400 anos vivía un conde nunha pequena vila alemá. Era moi querido porque compartía a súa fortuna cos máis pobres. Un bo día, o conde atopouse cun misterioso home que portaba unhas extrañas lentes de vidro das que se valía para ollar obxetos pequenos. O conde, abraiado, decidiu levalo ata o seu castelo. Ofreceulle todos os medios e púxollos ao seu dispor para mellorar esas lentes. Pero a xente enfureceu. Sabían que o conde estaba a consumir a súa fortuna nun descoñecido, mentres tanto a poboación era tomada pola peste. Saben como remata esta historia? Aquel home foi o inventor do microscopio que permitiu dar cos microorganismos, un instrumento clave para fixar as normas de hixiene que axudaron a erradicar a peste. Pero ahora estamos ante un verdadeiro problema que pode ser no futuro, que é esa bacteria que é capaz de soportar o antibiótico. Ben, a aparición de resistencias, as bacterias teñen unha capacidade de mutación bastante elevada. Pois pode haber mutacións casuais que fagan que unha bacteria se faga resistente a un antibiótico. Pero normalmente as resistencias aparecen por mal uso ou por abuso dos antibióticos que nos utilizamos. Cando imos ao médico e nos di, pois, tens que tomar antibiótico durante 7 días, non é unha cuestión sin importancia, é que a posoloxía, a dosis correcta é esa. Se nós tomamos o antibiótico 3 días e xa non teño síntomas, xa podo deixalo, o que estamos permitindo é que as bacterias máis resistentes a ese antibiótico sexan as que sobrevivan. Entón, esas resistencias vanse acumulando. E ao final o que chegamos é a microorganismos que son resistentes a moitos antibióticos e que son moito máis difíciles de combater. O sea que, en parte, somos responsables nós desa evolución das bacterias. Sí. O sea que abusamos moito dos antibióticos. A ver, os antibióticos hai que usalos cando hai que usalos e hai que usalos ben. Entón, se te din que tens que facelo durante X tempo, e tomar a dosis que recetan. Outro problema era que os antibióticos se utilizaron pois como aditivos, algúns piensos para facilitar o crecemento de algúns animais. Eso prácticamente agora está xa prohibido, precisamente para non verter estes produtos
antibióticos no medio ambiente e que as bacterias se podan facer resistentes no medio ambiente. Bacterias e alimentos. Que hai do famoso LK6? Da famosa, bueno, porque é unha bacteria, non? Sí, bueno, eso é unha nova tendencia que é o uso de prebióticos e probióticos, que moitos son microorganismos, como suplementos alimenticios. As bacterias que falábamos antes, que temos no corpo, no aparato digestivo, non só axudan ao mellor a degradar certos compostos que por nós mesmos non poderíamos, sino que tamén están producindo pois vitaminas e outros compostos que son beneficiosos para o noso organismo. Entón, bueno, pois o adicionar estes probióticos á alimentación pois pode resultar beneficioso. Que ocorre? Que moitas veces esos microorganismos que nos tomamos non son capaces de colonizar e desplazar as bacterias que nos xa temos. E por eso din que tens que tomalo todos os días, etcétera, etcétera, non? En principio, aunque é difícil de medir, haberá que facer moitos máis estudios para ver realmente os beneficios para a saúde deses produtos, en principio, teóricamente son potencialmente beneficiosos. Pero todo o que está montado en torno ao LK6, vostede que opina? Eu creo que hai moito marketing aí. Vamos a ver un vídeo. Vamos a ver. ¿Con qué nos están atacando? Parece algún tipo de arma gravitatoria. Trabaja en tándem con la nave. De algún modo están aumentando la masa de la Tierra, cubriendo la atmósfera de partículas. Oh, Dios mío. Están terraformando. ¿Qué es eso? A terraformación, unha técnica que permitiría que un lugar inhóspito ou inhabitable pasase a ser habitable. Poderíamos, isto se fai coas bacterias, poderíamos facer, por exemplo, que Marte fose habitable. Bueno, vamos a ver, non son procesos que ocurran tan rápido. Falábamos ao principio de que gracias ás bacterias, aos microorganismos, se transformou a Terra e conseguiu, bueno, se fixe un lugar habitable para o resto dos seres vivos, pero é un proceso que leva moitos miles de anos. Sí que é certo que os microorganismos teñen moito que ver na transformación nos ciclos de moitos elementos na Terra e que contribúen pois a esa transformación. Pero temos que ter en conta que iba a ser un proceso moi longo. Isto está moi relacionado ca versatilidade que falábamos antes dos microorganismos. Sí que se poden utilizar para hacer pequenas transformacións que bueno, pois teñen un efecto máis inmediato. Vénseme agora pois, a mente a posibilidade de utilizar microorganismos para biorremediación. Cando hai algún tipo de verquido, pois utilizar bacterias que sexan capaces de degradar eses produtos para unha recuperación máis rápida. O que pasa é que unha transformación dun planeta sería pois, un proceso moi longo. Hai algún grupo español que está traballando, facendo estudios nun ambiente moi extremo no sur de España, que é a cunca do río Tinto, son ambientes moi ácidos. Está colaborando coa NASA precisamente porque está simulando as condicións de Marte en Huelva. Exactamente, porque ahora está tan de moda o de ir a Marte, si algún día queremos vivir en Marte, o sea, eso pasa precisamente por esta técnica, por la de terraformar o planeta. Habería que transformar o planeta, non sei se todo o planeta ou polo menos algunha zoa que se puidese, bueno, pois controlar máis. Exactamente, quería preguntarlle, cales son un pouco os retos da microbioloxía de cara ao futuro, digamos? Pois, bueno, hai moitos aspectos nos que a microbioloxía ten que desenvolverse. Hai aspectos máis relacionados ca saúde, pois a cura de enfermidades, como antes falábamos do SIDA, temos outras enfermidades para as que haberá que desenvolver vacinas ou tratamentos, o tema de, bueno, coñecer realmente a biodiversidade, non? Quizáis é moito máis fácil coñecer a biodiversidade que existe nunha área de animais ou de plantas, pero de bacterias queda moito por coñecer. E aquí en Galicia se fai boa microbioloxía? Aquí en Galicia claro que se fai boa microbioloxía, si hai grupos que destacan en diferentes aspectos, son grupos recoñecidos a nivel mundial
bueno, non estamos mal situados. Doctor López Romalde, moitísimas gracias. Gracias a vos. Un dos máis famosos microbiólogos da historia foi o francés Louis Pasteur. Con el se iniciou a chamada Idade de Ouro da microbioloxía. Foi clave para avances tan importantes como a esterilización, os antibióticos ou a hixene. Gustaríanos quedarnos con unha das súas citas máis coñecidas que de algún xeito reflexa a alma da ciencia, da investigación, pero tamén da vida mesma. Di así: sorprendernos por algo é o primeiro paso da mente humana hacia o descubrimento.